Adiante, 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 sempre adiante. Adiante, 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 sempre adiante. Adiante, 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 sempre adiante. Desde o inicio da crise, a CIGA está a defender un conxunto de propostas alternativas orientadas a unha saída favorábel para a clase traballadora galega e feitas desde unha perspectiva da defensa dos nosos intereses nacionais. Somos conscientes de que as políticas de concentración e centralización da riqueza e do poder afondan no carácter colonial e periférico de Galiza e só desde alternativas feitas en función da nosa propia realidade social e económica, de reforzo do noso autogoberno e da capacidade de decidir libremente en todas as materias, poderemos ofrecer medidas que sirvan os intereses da clase traballadora e garantan un reparto equitativo da riqueza. Detrás deses perto de 300.000 galegos e galegas que están desempregados, pois hai problemas sociales moi graves, de moitos deles non cobran ningún tipo de prestación, con grave peligro, por lo tanto, de entrar nunha situación de exclusión social. O tema tamén da falta de emprego está levando a que de novo moitos mozos e mozas galegas teñan que emigrar a traballar a outras partes do mundo. E mesmo tamén a falta de emprego está a xenerar pois unha situación de debilidade da clase traballadora que repercute na súa capacidade reivindicativa e, polo tanto, iso leva consigo tamén unha perda de condicións de traballo, de condicións salariais en moitos miles de galegos e galegas, afectando, polo tanto, a nosa calidade de vida e as nosas condicións de traballo que cada vez son máis precarias. As medidas estas que presentamos son medidas moi amplias, é dicir, aí non só se recollen aspectos relacionados co que son as políticas activas, que é o que sempre desde o Partido Popular se nos pretende facer creer que a través de políticas activas, é dicir, todo o que ten que ver ca formación e ca subvencións directas ás contratacións, pois son políticas suficientes como para xenerar a creación de emprego. Iso realmente non xenera a creación de emprego, o que xenera a creación de emprego é políticas orientadas realmente hacia o crecemento económico e a partir de aí empezará a crearse emprego. Promoción do consumo dos produtos galegos como forma de reactivación do mercado interior e contribuir a manter o emprego. Plan de desenvolvemento industrial que promova o peche dos ciclos productivos en Galiza e aumente o valor engadido naqueles sectores básicos da nosa economía, como a pesca, conserva forestal, moble, agrogandería, pedra natural, automoción ou naval. Constitución de empresas públicas galegas nos sectores estratéxicos da nosa economía. Creación do Instituto Galego da Empresa Pública. Redución da xornada laboral a 35 horas semanais sen perda de salario. Dignificación dos salarios e mellora do poder adquisitivo. Forte incremento do investimento público e do gasto social en infraestructuras, mellora dos servizos públicos e en I+D+I. Profunda reforma fiscal para que paguen máis aqueles que máis teñen, as rendas máis altas, as grandes fortunas, a banca ou as grandes empresas. Obriga de que todas as empresas con centros de traballo en Galiza paguen aquí os seus impostos. Persecución efectiva da enorme fraude fiscal existente. A nosa base productiva está a ser destruída. Galiza é un país que é unha potencia dentro do Estado e a nivel de Europa en sectores como pode ser o sector pesqueiro, como pode ser o sector da madeira, como o sector do leite, o sector naval, e, sin embargo, vemos que como consecuencia de políticas totalmente alleas aos nosos intereses está sendo destruídos estes sectores, nuns casos destruídos como consecuencia de políticas que proveñen ben do Estado español, ben da Unión Europea, e noutros casos como estas empresas significativas destes sectores, mesmo do sector financiero, pois están a ser compradas por capital foráneo, non? O cual demostra ata que punto Galiza podía ter enormes potencialidades para ser un país pois moi desenvolvido a nivel económico e cunha calidade de vida moi boa entre a nosa poboación, sin necesidade de ter que andar
emigrando polo mundo adiante, pero isto non é posible porque as políticas que se fan son políticas que non están pensadas precisamente en favorecer o noso desenvolvemento económico, sino que están pensadas en aproveitarse dos nosos recursos, do noso aforro, para despois investilos noutras partes do Estado ou de Europa, non? E o realmente dramático de todo isto é que o goberno galego actual, o Partido Popular, non só ve este tipo de situacións como perigosa, sino que en moitos casos compártena e favorecena. Creación dunha banca pública comercial que facilite o crédito a familias e a pequenas e medianas empresas, non a privatización de Nova Galicia Banco. Creación dun salario de inserción laboral para todas as persoas desempregadas que non cobren outro tipo de prestación. Fomento da gandería e agricultura ecolóxicas. Apoio público aos circuitos de proximidade para a transformación e comercialización directa polos agricultores dos seus produtos. Plan integral de recuperación dos caladoiros do litoral, das rías e dos bancos naturais de marisqueo. Exixencia á Unión Europea e ao Estado español de que os acordos que asinen con terceiros países non exclúan a flota galega. Creación dun complexo industrial de construción naval na ría de Ferrol, así como dun holding na ría de Vigo, con participación pública e privada que integra os estaleiros, as empresas auxiliares e as empresas de transformación do metal. Consideración de enerxía como un servizo público. Creación dunha tarifa eléctrica galega. Fomento por parte da Xunta de Galiza da produción propia en todos os ámbitos da creación e difusión da nosa cultura. Proceder a unha auditoría da débeda pública negándose a pagar aquela parte da débeda que sexa considerada ilexítima. É evidente tamén que, dado que en hoxe ten maioría no Parlamento, que é o Partido Popular, é moi probable que moitas destas medidas non sexan aceptables, porque isto non é a política do Partido Popular. Ora, nós entendemos que é importante chegar ali ca nosa voz, cas nosas reivindicacións ao Parlamento galego, a todos os grupos parlamentares de Galiza, e a partir de aí, evidentemente, vimos seguir traballando para que esas medidas que aí recollemos poder pouco a pouco ver como as vamos trasladando a outros ámbitos de debate, mesmo o tema das empresas. Hai moitas medidas que aí se recollen que teñen que ver con políticas específicas tamén da empresa, das nosas condicións laborais e demais. Nosa clave nestes momentos, o noso traballo, ten que ir pola vía de divulgalas a nivel social e facerlle ver á poboación de que temos que presionar ao goberno, tanto da Xunta de Galiza como do Estado, é dicir, presionar ao Partido Popular para que realmente se fagan políticas pensando nos intereses da maioría social, nos intereses das clases populares galegas e non en función dos intereses da oligarquía española, non? Sen alentar. Espabila, non pares a pureza, sabes que isto para sempre non dura. Como non te organices, colega, non che va a dar tempo, teno por seguro. Pensar no futuro te agobia, pois sabes que a morte non pode ter cura, que a tumba está aí agardando por ti e que te apagarás pola sepultura. Adiante, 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 sempre adiante, adiante, adiante.